Bueno, pois estamos aquí por petición dos veciños para denunciar un novo escándalo, un novo caso do despilfarro do goberno do Carballiño, que PP e PSOE xa nos teñen desgraciadamente acostumbrados nos últimos anos. Estamos na rúa Carabel, preto tamén da rúa Loureiro, bueno, creo que se pode ver perfectamente para calquera que pase por aquí o desastre do empedrado, enlousado que hai aquí, que está todo levantado, está todo no aire, mesmo fai 3 minutos que estábamos aquí preparando esta grabación, acabamos de ver como caía unha señora aquí a escasos 50 metros de onde nos estamos, non? É unha auténtica vergoña o que está pasando neste pobo, que se recepcionen as obras así, e o que é máis grave, nesta obra gastaronse 140.000 euros hai pouco máis de un ano. En setembro do ano pasado recepcionaba o Concello do Carballiño esta obra, que xa denunciamos nos e os veciños que non quedaba ben, e agora temos que ver como vai haber que gastar outra vez cartos para arranxalo, e síguense tirando os cartos facendo obras mal feitas. Pedimos ao Goberno do Carballiño que arranxe isto con urxencia, que non agarden a que caia alguén e haxa un accidente peor, e por suposto que alguén se faga responsable destes desastres. Non podemos seguir así, non podemos seguir aguantando, e sobre todo os veciños desta zona, deste barrio de Flores, históricamente esquecido e históricamente abandonado en moitos aspectos, agora teñen que encima sufrir que se lle fagan este tipo de obras que, como digo, son lamentables no seu desenvolvemento final. Mañán, no pleno do xoves do mes de decembro, do 18 de decembro, insistiremos moitísimo na necesidade de arranxar isto e pediremos, como digo, responsabilidades, porque o que non pode ser é que se tiren os cartos de todos, que se gasten os cartos públicos con esta alegría, que ninguén se cerciore, que ninguén se asegure de que queda ben feita a obra, de que queda todo en condicións. Polo tanto, unha vez máis pedirlle responsabilidade o sentido que normalmente, por desgracia, vemos que lle falta a todas as accións do goberno PP e PSOE, que se mellan empeñados en seguir dilapidando cartos públicos, en seguir tirando cos recursos dos veciños do Carballiño, e temos que ver como ao final non sirve para nada realmente, senón para causar máis estropicios.